Agora sí que teño unhas notas e vou facer un vídeo moi random de pacotilla, cunha conexión moi random de pacotilla, e despois vou destruir estas notas, porque é o que non lle interesa a ninguén, e ven desde repasar a Spinoza e entender que aí temos tamén a saudade como estado da alma, humano, todo máis. Para iso Spinoza foi criado e educado nun ambiente lusófono, nunha especie de gueto en Ámsterdam, de persoas portuguesas, eran xudeus, pero con toda a súa historia portuguesa, e que falaban en portugués. Isto tamén é importante, inda que a él non se lle transmitise a lingua. E conectar todo isto, por exemplo, con Leonardo Coimbra e outros filósofos da saudade en Portugal que escribiron na revista Nós, é dicir, que tiñan ese intercambio de carácter filosófico coa xeración Nós, e chegar a Vicente Risco. E despois xa paso, porque isto xa se me vai moito. Teríamos a Leandro Coimbra, filósofo portugués, que ele escribe na revista Nós, que nos achega como a Pascois a saudade, a Galicia, e créase un pouco ese encontro do mundo galego-portugués que quere, de alguna forma, reivindicar ese carácter filosófico. A saudade, en Coimbra, en Leonardo Coimbra, sería algo así como unha reacción intuitiva, algo metafísico, que sería un impulso, é unha forza creadora. El fala dun impulso cara ao divino. Aquí temos sempre un pouco a Deus e a natureza, desde esa idea un pouco que vemos tamén en Spinoza. Sí, Deus, pero todo está en ti. Vicente Risco, que ten toda esta historia da espiritualidade galego-portuguesa, e amosa que esa espiritualidade, esa saudade logo, opónnos á decadencia racionalista europea. E el fala da nación-cultura, da idea mesmo de que Galicia non precisa nin esa parte de goberno político e todo, e el fala dun galeguismo que traballe pola cultura. E iso xa sería soberanía, e fala do coñecemento intuitivo, como Castelao fala da eternidade, está no instinto popular, que é como unha enerxía interior, todo máis. Por exemplo, en Escocia, tamén imos atopar nas escolas filosóficas escocesas e irlandesas esta idea, non? De enerxía interior, de instinto popular, coñecemento intuitivo, algo que nos ven dado, que todo para min dá no mesmo. Para min, que son unha señora que fai isto porque nalgo hai que enredar. E daquela teríamos, como anotei eu, Leonardo Coimbra. Diría algo así como que os povos identifícanse e autodefínense ou non podemos diferencialos pola súa proxección espiritual. Aínda me conecta con Ramón Piñeiro. Se hai unha creación cultural propia, hai unha base filosófica común e que nos é propia, que é un pouco diferenciadora. Esa proxección espiritual que di Leonardo Coimbra, para min veñen a dicir o mesmo. A metafísica está aí, o inexplicable, o todo está aí, e uns parece que se achegan máis, e Risco iría nesta liña, máis a unha cousa máis relixiosa, vámoslo dicir así, o cerebro relixioso, que tamén o atopamos no Oriente con Krishnamurti, pero el xa che di,
non é que ven aquí agora o crego a dicircho, xa está en ti. É un pouco sempre o mesmo. E aquí ainda anotei a Unamuno, que el fala do sentimento tráxico da vida, e di, sufres pola ausencia de Deus, sufres pola incerteza da outra vida. El ten unha relación bastante estreita co mundo galego-portugués, e hai ese sentimento tráxico. Unamuno tamén di que é un pouco esa potencia, sí? É dai que ti vas buscar ese sentido. E a min, que son unha ninján, ao mellor para dicilo, pero como son unha ninján tamén son eu para dicir o que quero. Tamén me conecta coa saudade, e se ti pensas neses vínculos intelectuais entre eles, pois despois cada un, desde a súa vivencia, expresa dunha maneira diferente. Xeración Nós. A Xeración Nós ten tamén aquela investigación sobre o crepúsculo celta. Esta idea que digo eu, non? Os povos de orixe celta teñen esa base filosófica, esa espiritualidade, ese sentido da vida común. Daquela, a saudade, anotei eu así para min, e conectaríame tamén co misticismo nostálxico de William Butler Yeats, como se pronuncia, que eu son random de pacotilla, non por sei idiomas. A Xeración Nós presenta, chegan a falar da saudade como forza creadora, porque é unha percepción superior, un instinto popular, perfectamente conectado coas ideas irlandesas, que en Irlanda tamén se fala de tradición, como a Castelao, e cas ideas escocesas, de algo que xa che ven dado, xa como naceche xa programado así, e esta é a túa herdanza, que a min conéctame todo co tempo aristotélico e todo máis, sí? O pasado, o futuro e o presente non é parte propiamente dita do tempo. Bueno, que aí xa me vou por outras cousas do tempo que tamén Risco falou. A escola escocesa do sentido común fala de colocar a intuición fronte á razón. A Xeración Nós falaríanos desa saudade que decía Risco, non? A espiritualidade galego-portuguesa fronte á decadencia racionalista europea. Que isto para min é o carácter filosófico da Xeración Nós ao que non se lle deu continuidade. Imos abrazando un pouco o racionalismo, porque como demais separámonos da religión e de todo o que non teña explicación. Non queremos crer. E non o abordamos tampouco como a metafísica, como a filosofía. Para min isto é o grande fallo do galeguismo como a movemento. Abandónase o carácter filosófico. Non damos continuidade á Xeración Nós, pero como eu son random de pacotilla, pois tamén. Eu isto vou no destruir, teño notas no móvil, vou a tal, porque, como digo o meu amigo Paulo, sempre estás falando do que non lle importa a ninguén. Pero eu quero falalo. Que a alguén halle servir para pensar, e xa, cada un na súa casa pensade que para iso tedes cabeza. E aquí hai un relato de Risco que o podedes descargar na web da Fundación Vicente Risco, que é Dédalus en Compostela. Este relato de Risco, para min, é pura filosofía saudosa. Aquí é onde me atrapallei xa máis, pero non quero seguir investigando. Vou coller o Dédalus en Compostela e lelo con unha calma que non o lín no seu momento. E na máis. Vicente Risco escribe isto no ano 29. O propio Vicente Risco, en Compostela, atópase con Stephen Dédalus. Stephen Dédalus é unha personaxe que crea James Joyce, unha especie de alter ego, que ven a Compostela para ser enterrado aí. E van camiñando e van falando. Hai un diálogo
entre eles dous. E ata desta obra fíxose, creo que por a Deputación de Ourense, coa propia Fundación Vicente Risco, fan unha obra tipo cómic. Pero eu creo que falta unha análise fonda de carácter filosófico sobre o Dédalus en Compostela. Opinión miña, random de pacotilla, sempre, forever, in love con ser isto. E daquela van falando e que atopo eu, vale? Por exemplo, a xeometría. Cando van falando do granito, das columnas, todo isto, Risco refírese á xeometría. A min aquí tamén me conecta con Spinoza, pero desde outro punto. Spinoza, en Ética demostrada segundo a orde xeométrica, fala desa xeometría case como a nosa xeometría espiritual, pero ten ese outro carácter materialista. E para min Risco fala de a propia xeometría túa, espiritual ou mental, dá igual. E vaina describindo na xeometría do granito. Do granito, quero dicir granito porque quero dicir vive nas entrañas graníticas do noso chan. Que eu estou saudosa perdida porque estou metafísica atendendo a ese cousa do instinto popular a algo espiritual, realmente. As entrañas graníticas do noso chan é o mundo celta, petroglifos. A xeometría nos petroglifos, a xeometría en Compostela ou en calquera, dame igual, na calzada mesma. Por aí, hasta aí cheguei, sí? Pareceme interesante. Pareceme que todo cadra, pareceme que o carácter filosófico da xeración nós, toda esta idea mesmo da Unión Atlántica, ese crepúsculo celta e todo máis, é algo que non se lle deu continuidade en Galicia. E non se lle deu continuidade, para min, todo, sempre, porque o mundo cada vez está máis conectado e autocolonizámonos. E renegamos, por exemplo, destas cousas espirituais, porque non fan sentido, poñemos nunha tote bag saudade, e xa está, toda a gallejidade que ti chegaches a toda a filosofía. Erache unha palabra nunha tote bag. Pero a min sí que me parece importante, porque a metafísica, ou por que existimos, ou por como existimos, e o concepto do tempo, a saudade como a tempo fondo, esa conexión real co tempo, co noso propio relato, non emana do pasado, non se albisca no porvir, que tamén che cabe nunha tote bag. E é unha realidade que o ser humano ten unha relación co invisible, co inexplicable, e ten a propia inquedanza trascendental, porque sabemos que imos morrer. É unha putada, sabes? Estás ti aquí e dis, joder, eu, por exemplo, agora, vou rachar todo isto, vou desfacerme, porque xa me... Efectivamente, non lle importa a ninguén, ou se lle importa a alguén, eu que sei, sabes? E quen son eu para dicir isto? Por un lado, son quen queira, e por outro, non ten máis trascendencia falando diso. Pero é unha realidade. E aí volvo a socialización neoliberal. E aproveita todo isto e dalle solucións que pasan por producir e consumir. Avanzar non espiritualmente, senón profesionalmente, por exemplo. Ou materialmente de unha casa mellor. Un apartamento en Boiro. Paio no Brán. Outro coche. Unha moto para resolver a crise dos 50. Ou unha autocaravana que está moito na moda. Sí, ou todo o teu avance.
pasa por producir e consumir, que é unha cousa que cadra moi ben. Terás que producir máis para comprar a outro caravana, sabes? E iso era algo que xa estaba aí na xeración nós, non? Espiritualidade galego-portuguesa fronte ao racionalismo europeo como a decadencia. Non sei. Cousas de pacotilla que pensei. É que non podo tampouco, non podo ler todo o que quixese, e hai un momento tamén que mentalmente vas colapsando, non? Diste, canta cousa. Pero bueno, ide á web da Fundación Vicente Risco e descargade Dédalos en Compostela, que é un relato moi bonito.